Despois do grupo tradicional de Bienio Pequeno, temos que dicir que o profesor responsable de preparar o grupo musical de Cantareiras de Trazo é Ignacio Portela Gómez. Agora temos con nós a un grupo histórico na historia deste certame musical, porque da terceira convocatoria estiveron na primeira, estiveron na segunda, estiveron ou están na terceira. Por suposto que o grupo notase ano a ano a súa veteranía. Traenos unha canción tamén moi original, Lingua Natural. Vostedes dirán despois de escoitala, e tamén cada ano traenos un novo grupo, ainda que sexan os mesmos máis ou menos. Agora chámanse Mojo Yoyo. O responsable do grupo musical é Miguel Anxo Varela Vázquez. E bueno, aínda que non rematamos, temos que felicitar a todos os profesores responsables, porque sin eles seguramente isto non sería nada. Por tanto, un aplauso para eles. Quedámonos